famosa canción de Joaquín Sabina, di que o bodo sano se que curan feridas, pero que o malo dos bicos é que crean adicción. Ose vamos a falar diso, de adiccións. Queremos adentrarnos no complexo mundo das drogas e precisamente por iso, por ser tan complexo, queremos analizarlo de outra forma. Non con presuizos, e si dende unha perspectiva científica. Preguntaremos polos novos vicios que están a surdir no século XXI e trataremos de dar resposta á seguinte cuestión. Onde está o límite entre o que é un consumo razonable e o que é unha adicción? Doutor Pereiro, para falar de adicción e de drogas temos que deixar antes que nada os presuizos ao marxe? Estaría ben, eu estou de acordo. Que adicción, doutor Pereiro? Adicción é un comportamento que se caracteriza por reiterar unha conducta a sabendas de que vai a causarnos un presuizo. É unha enfermidade? É unha enfermidade e hoxe podemos dicir, ademais, con absoluta certeza que é unha enfermidade do cerebro. As drogas cambian o funcionamento do noso cerebro. Cal é a motivación principal que leva a unha persona a consumir unha determinada droga? Bueno, as motivacións son moi diversas para cada persoa, son distintas, pero eu diría que o primeiro contacto que se produce ten que ver casi sempre ca curiosidade, con ver que é o que pasa. Un primeiro contacto que moitas veces é con un gran amigo, non? Que te introduce no mundo das drogas. Efectivamente, con un amigo, con un compañero de colexio, con un compañero de universidade, con un compañero de traballo, pero casi todas as persoas que se inician no consumo das distintas drogas fano da man de alguén cercano a eles, e isto é así. Vamos a ver un vídeo. No, gracias. Vayamos directamente a la inyección intravenosa de drogas duras, por favor. A su gusto, señor. A su gusto. Transpotting retrata o mundo da heroína. Coméntase moito que nos anos 80 e 90 matou a máis personas que algunhas guerras. Que pasou coa heroína neste país? Bueno, no noso país, en España, houve unha epidemia de heroína moi importante a partir dos anos 70. Más que de heroína, diría que primeiro empezou cos opiáceos de farmacia e logo coa heroína comprada no mercado ilegal. Creo que esa cifra é exagerada. Eu penso que a heroína nunca matou máis persoas que matan as guerras. En todo caso, tuvo moita trascendencia porque os consumidores de heroína tiñan comportamentos, conductas moi disruptivas. Fai, nesa década, no 70, por exemplo, nos medios de comunicación continuamente estaban os roubos, atracos á farmacia, os roubos para conseguir opiáceos. Pero realmente as drogas ilegais, e isto sigue sendo así, da igual que falemos de heroína, que de cocaína, que de cannabis, sempre mataron a moitas menos persoas, a moitas menos, perdón, que mata o consumo de drogas legais, como o tabaco ou o alcohol. Isto está fora de toda dúda. Os expertos en saúde pública deixanolo moi claro. Pero de calquera forma non hai tanto consumo agora como había antes. Evidentemente o consumo de heroína, máis que descender, estabilizouse nos últimos anos. Siga habendo unha bolsa, digamos, un grupo moi importante de consumidores de heroinómanos que acuden aos centros a recibir tratamento, aos centros especializados, moitos deles en programas de metadona, programas con sustitutivos, pero que si é certo que mentre o consumo de heroína estabilizouse ou descendeu, o consumo de outras drogas ilegais incrementouse moito, tal é o caso da cocaína, que agora parece que empeza a estabilizarse, ou o consumo de derivados do cannabis, que tamén se incrementou dunha forma moi importante. Vostede falaba antes de drogas, dos efectos que provocan no cerebro. Que provoca a heroína? A heroína é unha droga depresora a nivel cerebral. É moi difícil transmitir a unha persoa que é o que provoca en canto a efectos, pero os consumidores dicen algo así como que cando consumen heroína, ademais do que eles chaman o subidón, o primeiro efecto, que é un efecto eufórico de bienestar absoluto, pois logo sinten como unha paz, unha tranquilidade, unha relaxación, que lles fai olvidarse de todo o que pasa ao seu arredor.
Non hai dúbida de que as drogas estimulan o cerebro. Moitos artistas chegaron a elas coa excusa de potenciar a súa imaginación. É o caso, por exemplo, do Dr. Jekyll e Mr. Hyde. A famosa historia do doutor que padece un trastorno de dobre personalidade puido ser o froito dun autor que se rendiu aos seus encantos. Dice que o escocés Robert Louis Stevenson a escribiu estando baixo os efectos de algunha sustancia. Segundo parece, durante o proceso de creación da novela, o escribir estaba sometido a un tratamento a base dun fungo que contiña unha sustancia alucinóxena. Outro caso famoso é o do xenio do terror Stephen King. Nalgúnha ocasión, o propio autor estadounidense recoñeceu que non se lembraba de nada do que escribira a finais da década dos 70 e tampouco durante boa parte dos 80. É dicir, que algún dos seus títulos máis afamados, como O Resplandor ou Carrie, foron escritas baixo os efectos dunha sustancia que comezaba entón a facerse popular, a cocaína. E sen esquecernos dunha obra mestra, alguén voou sobre o niño do cuco de Ken Kesey, inspirada en boa medida nas súas vivencias como voluntario, nos experimentos con drogas psicotrópicas como o LSD para o goberno estadounidense a finais dos 50. Outra famosa historia que puido ter unhas orixes marcadas polo consumo de estupefacientes é Alicia no País das Maravillas. O seu creador, Lewis Carroll, padecía intensas dores de cabeza que combatía con láudano, unha menciña composta por viño branco, opio e azafrán. Aplicado en grandes doses, producía efectos psicotrópicos. Moitos creen que as referencias que figuran na obra e mesmo as transformacións da protagonista están inspiradas nas experiencias de Carroll coas sustancias alucinóxenas. Vamos a ver outro vídeo. ¡Dios, soy su padre! Living Las Vegas, Nicolas Cage, retrata o consumo de alcohol, o alcoholismo, o alcohol, unha droga legal, pero non por elo menos mala que outras. No, para nada, isto acabo de comentalo, non? Fai 2 anos nunha revista inglesa, Lancet, que é a segunda revista máis importante na divulgación científica médica, fixeron un estudio para comparar os efectos das drogas con respecto a quen as consume e as persoas que están ao seu redor e a sociedade tamén no entorno no que están situados. Non? E concluíron, sin ningún xénero de duda, que a droga que maior problemas causa a nivel individual e a nivel social é o alcohol, moi por diante da heroína ou de outras drogas ilegais. Cal é o perfil do alcohólico, da persona alcohólica? Seguramente o que merece a pena destacar hoxendía é que cambiou o xeito de beber. Na nosa comunidade, por exemplo, en Galicia, eu diría que no Estado español en xeral, nos consumimos ao redor de media, ao redor de 13 litros de alcohol puro o ano, os españóis. En cifras, insisto, na media europea. Pero que é o que observamos nos últimos tempos? Que, ainda que a cantidad de alcohol que se consume disminuiu globalmente, o consumo de alcohol concéntrase en certos días da semana e, ademais, pasamos de beber en unha bebida tradicional no noso medio como é o viño, pois pasamos a beber máis cerveza ou a beber máis bebidas de alta graduación. Ademais, concentrado, insisto, en moi poucas horas, en moitos casos, en determinadas idades, buscando a intoxicación. Isto é algo que antes non sucedía. Antes o xeito de beber era moito máis social. Un salía a tomar os viños todos os días, tomaba viños pola mañá, tomaba viños pola tarde, depende das condicións de cada quen, ou fines de semana, tomaba ese viño tamén ca comida, e ora, sin embargo, isto non é así. Consúmese moito menos diariamente, pero determinados días consúmese moito alcohol e en moi pouco tempo, co que lo conleva. Que conleva? Cales son os efectos? Pois, unha das consecuencias importantes é que o alcohol consumido en moi pouco tempo e a dosis altas pois provoca máis toxicidade a nivel cerebral, non? O sea, que a capacidade que ten o alcohol para destruir neuronas, entre comillas, pois é moito máis importante se fai deste xeito. E hai outro problema tamén moi importante, pois as repercusións sobre a conducta. Se unha persoa consume alcohol en cantidades elevadas en moi pouco tempo,
a súa conduta está condicionada de maneira que se desinhibe, que non controla as consecuencias do consumo ou de outros actos que poida facer. Por exemplo, accidentes de tráfico, peleas, etc. ¿No? Hai moitísimos adolescentes que consumen tanto cannabis como marihuana. Que efectos provoca, quero dicir, o consumo desas drogas? Vamos a ver, o cannabis é unha droga que está na planta da marihuana que se pode consumir de xeitos distintos, as follas mismas fumadas ou o hachís, que sería un concentrado, digamos, da resina da planta, non? O problema que hai co cannabis é que nos últimos anos, e isto os psiquiatras estamos vendo moi ben, cas técnicas, cas melloras no cultivo, cos xeitos de cultivar a planta que se están ponendo en marcha, o potencial psicoactivo da planta, é dicir, a potencia do principio do delta 9-THC, que é o principio importante da planta en canto a capacidade para producir adicción, pois medrou moito. De xeito que a pureza do cannabis fai uns anos podría ser do 3, do 5%, e ora pode chegar ao 15 ou 17% no noso medio. Que significa iso? Que unha droga que o seu consumo podía ser máis ou menos banal, ou polo menos non xerar grandes problemas, pois ora empeza a presentálos. E iso é o que supón en gran medida o que estamos vendo, por exemplo, nos servicios de urxencias, con persoas que se presentan nas portas das urxencias con crisis de ansiedade ou con descompensacións psicóticas, ou que lle pasa a outros enfermos psiquiátricos que consumen este tipo de drogas, e que antes facían con menores problemas e ora, sin embargo, cada vez teñen máis. E iso ten que ver ca potencia da planta. Dito de outro xeito, fumar un porro hoxe non é o mesmo que fumar un porro cando eu estaba na universidade, porque a planta é distinta, as condicións son distintas. O Club dos 27, así se bautizou o grupo dos prometedores artistas que faleceron repentinamente nada máis acadar esta idade, os 27 anos. Na maioría dos casos, como consecuencia do abuso de algún tipo de estupefaciente ou tamén do alcohol. Comezamos esta lista con Jimi Hendrix, considerado o mellor guitarrista da historia. En setembro de 1970, morreu afogado no seu propio vómito, misturara altas doses de viño con somníferos. Tan só un mes despois, unha sobredose de heroína apagada a doce irrepetible comprometida voz da raíña do rock, Janis Joplin. Outro grande que tamén se foi cedo. En 1971 falecía por unha insuficiencia cardíaca Jim Morrison, vocalista de The Doors. Unha morte que aínda hoxe provoca dúbidas, pero que sobre todo deixou un baleiro na música comparable ao de Kurt Cobain, líder de Nirvana. Nos 80, Kurt tratou de atopar nas drogas un alivio ás tores que lle producía unha enfermidade estomacal crónica. Nunca conseguiron dar co diagnóstico a pesar das numerosas probas médicas ás que se someteu. Seis anos despois, xa era un adicto. Un feito que marcou o resto da súa vida ata que en febreiro de 1994 o atoparon morto na súa casa de Seattle. A última gran artista en sumarse a este tráxico club foi a cantante inglesa Amy Winehouse, falecida o 23 de xullo do 2011. A autopsia non descubriu restos de sustancias ilegais, pero sí uns niveis moi altos de alcohol. As tres botellas de vodka que ficaban xunto ao seu corpo fan pensar que a principal causa da súa morte se debeu a un consumo elevado tras un período de abstinencia. Vamos a ver. A película Shame retrata outra adicción, a adicción ao sexo. Coméntase moito que o que se experimenta con algunhas drogas é parecido ao que se experimenta co acto sexual. A nivel neurobiolóxico, a nivel cerebral, casi todas as drogas comparten unha circunstancia, un mecanismo, digamos, parecido. Ese mecanismo é que casi todas elas producen elevación de dopamina. A dopamina é unha sustancia que utilizan as neuronas para comunicarse entre elas, non? Ben, a dopamina é unha sustancia que se produce tamén en dúas actividades que teñen moito que ver ca supervivencia, a alimentación e a actividade sexual. Esas actividades repítense precisamente porque a nivel cerebral producese dopamina, eso xenera, digamos, placer ou satisfacción, e é o que mantén que estas conductas se repitan. O sea que a nosa especie sobrevive gracias a eso, non?
cal é a diferencia entre o consumo de drogas e as actividades como sexo ou alimentación? É que a producción de dopamina é moitísimas veces maior. Para que te fagas unha idea, o consumo de cocaína, por exemplo, pode ser hasta 10 veces maior en canto a capacidade de liberar dopamina para que pode producir unha actividade sexual ou alimentación. Vale, vamos a ver outra. ¿Volveré? Eres un cabrón, me han dado, tío. Te dejo solo 3 minutos y tú tienes que poner en marcha esa puta lengua que tienes y empezar a gritar cosas sobre unos reptiles. ¿De qué estás hablando? Les has dado un susto de muerte. Iban a llamar a la policía. Por suerte para ti, he vuelto a tiempo, capullo. No te acerques a mí. No te acerques a mí, joder. Miedo y asco en Las Vegas. Benito del Toro y Johnny Depp se viajan a Las Vegas, métense de todo, ven todo tipo de cousas, imaginan todo tipo de cousas, esas alucinacións, todo eso ten que facer dano o cerebro, non? Evidentemente, claro. O problema das drogas é que, a ver, as drogas poden producir dano a largo plazo e un dos danos que producen, e quizás o máis importante, é a capacidade que teñen para producir dependencia, ou seja, para que as persoas acaben, entre comillas, enganchadas a eles, para que teñan esa necesidade compulsiva de consumilas e, a pesar de conocer as consecuencias negativas do consumo, non sean capaces de controlarse e sigan consumindo, non? Pero as drogas teñen outro problema, e é que teñen un efecto tóxico directo sobre o cerebro e iso pode provocar prácticamente todo tipo de enfermedades ou de trastornos psiquiátricos. Antes falaba, e é algo que ahora vemos moito, que antes non se veía tanto, son os cuadros psicóticos. Os cuadros psicóticos non é máis que a pérdida momentánea do xuicio, que se manifesta por delirios ou por alucinacións. Isto cada vez vese máis, precisamente por isto que comentaba de drogas que se están consumindo ahora en cantidades distintas ás que antes se facían. Digamos que as drogas transforman a realidade dunha maneira que o que as consume percibías, pero realmente a realidade non é esa. Iso, obviamente, é unha situación que non pode máis que generar peligro. Vamos a ver outro vídeo. Requiem por un sueño, unha película que, por certo, a vostede lle gusta moito, non? Moito, moito. Si, pareceme moi dura, pero unha película moi boa, moi ilustrativa e distintas condicións de drogodependencia, de adicción. Exactamente. Unha delas é o caso da nai que se engancha ás pastillas porque ten que ir a un concurso de televisión. A miña pregunta é, adicción non entende de idades. Pode lle pasar en calquera momento, a calquera persona, en calquera momento da vida. Eu diría que non só non entenden de idades, que ademais non entenden de condición legal, porque fíxate que esta señora acaba enganchándose a unha droga, entre comillas, de farmacia. Iso pon encima da mesa a necesidade que temos de controlar a dispensación de según que fármacos. Entón, algo parecido ao que pasa con esta señora pasa a veces con outro tipo de fármacos, como son os tranquilizantes. Na última enquisa do Plan Nacional sobre Drogas decíase que no último ano había máis ou menos un 11% de persoas que consumiran este tipo de sustancias no noso país. O sea que estamos falando de cifras importantes. Sí, sí, totalmente de acordo co que dices, de que a adicción non entende de idades e para cada idade, en todo caso, pode haber adiccións distintas ou drogas distintas. Este home foi Albert Hofmann, un químico suizo que nos anos 40 descubriu unha das drogas máis famosas da historia, o LSD. O achado tivo lugar dun xeito un tanto casual. Un día, experimentando no seu laboratorio, na procura de algúns componentes para uso médico, caeulle a gota dunha substancia nun dedo. Hofmann comezou a experimentar unha sensación de mareo que minutos despois evolucionarían unhas extrañas visións de formas e cores extraordinarias e moi intensas. Horas despois, as alucinacións desapareceron. Hofmann bautizou a substancia como o fillo prodixioso e o descubrimento foi amplamente recoñecido polo mundo científico da súa época que viu no LSD un futuro prometedor para o estudo de diferentes campos relacionados co cerebro, como os neuroreceptores, neurotransmisores ou o propio papel da serotonina. Pero nos 60, o uso da droga estendeuse, saiu fora do ámbito científico e desencadeou un consumo masivo entre a chamada xeración hippie. Ata os Beatles lle dedicaron unha canción ao LSD, a súa celebrada Lucy in the Sky with Diamonds, na que Lemon dicía: "Todo sorrí mentres a deriva te leva a través de flores que medran increíblemente altas, ou taxis de papel dos xornais aparecen nas beiras".
Toda esa publicidad provocó que a dietilamida de ácido lisérxico fose endiañada pola sociedade. E non só iso, as medidas represivas remataron coas investigacións, algo que moitos científicos, como o propio Hoffman, criticaron. Para eles tratábase dunha forma moi útil para coñecer un pouco máis a mente humana. As súas verbas textuais foron: o LSD é unha ferramenta que nos convirte no que se supón que debemos ser. Vamos a ver otro vídeo. Desde la Fundación de Ayuda contra la Drogadicción queremos darte un mensaje. Sabemos que una simple raya o pastilla puede causarte daños irreversibles y es imposible saber cuál será. Como a nosotros no sueles hacernos caso, hemos pensado que te lo diga alguien a quien, curiosamente, sí sueles creer. Unha das moitas campañas contra a droga no que fan hincapé na prevención, pero non é tan sinxelo, non? Non, prevenir non é fácil. Se fora fácil, seguramente non teríamos o problema de consumo que temos, non? De todas formas, a mí gustaríame deixar claro que hai que todo o que se dice que se fai, que é prevención, realmente non é prevención. Non? Como en outro tipo de intervencións médicas, a prevención ten que medirse, ten que evaluarse. O sea, nos temos que facer unhas acciosas que seña e logo medir na población na que eso se executou que resultados obtuveron. Non? Entón, as persoas que se dedican a isto, que levan facendo estudios durante moitos anos sobre resultados da prevención, chegaron a unha conclusión, por exemplo, moi clara, e é que as actividades puntuais non serven para nada. O sea que isto que a veces se nos pide aos profesionais, ven un día ao colexo e das unha charla para asustar aos nenos ou aos alumnos. Isto non vale absolutamente para nada. Absolutamente para nada. En todo caso, a veces, incluso pode recabar a curiosidade de que nos está escoitando para probar algo do que nos estamos falando. Non? Entón, o que se dice en este momento é que as actividades de prevención teñen que ser actividades moi ben proyectadas, moi ben estructuradas, e ademais, se é posible, claramente teñen que ir dirixidas á necesidade que en cada caso se presenta. Non é o mesmo facer prevención con un adulto que facela con un rapaz novo. Non é o mesmo facer prevención con un rapaz que nunca consumiu drogas que con un rapaz que xa está consumindo. O sea que, en ese sentido, a prevención cada vez téndese máis a que xa unha prevención observada ou validada desde o punto de vista científico. O sea, ten que haber evidencias do que estamos facendo sirve para algo. Vamos a ver un último vídeo. A rede social retrata o creador da rede social Facebook. Está vendo agora mesmo novos tipos de adiccións, como por exemplo as redes sociais ou as tecnoloxías, como por exemplo o móvil? Ainda é un pouco pronto para decir que hai un novo tipo de adiccións, non? O que sí é certo que podemos empezar a decir que para algunhas persoas este tipo de medios condiciona un abuso en canto a como se utilizan, non? No caso das redes sociais e no caso, por exemplo, dos teléfonos móviles, non? Que é algo do que a se fala máis, non? A mí o que me gustaría destacar é que aquí hai unha situación contradictoria. Do mesmo xeito que as redes sociais ofrecen oportunidade para moitas cousas, a veces tamén é unha oportunidade para que os problemas empeoren. Por exemplo, un adicto ao xogo pode xogar a través de internet, e entón esa persoa ten moitas máis facilidades para xogar sen que ninguén controle a súa conducta que se ten que facelo indo a un casino, por exemplo, porque pode dar o seu nome para que proíban a entrada no casino. Sin embargo, nas redes sociales é moito máis, a través de internet é moito máis difícil que isto suceda. Entón, en ese sentido, a mí gustaríame destacar que as redes que son unha oportunidade poden ser un peligro. En Estados Unidos, de fai uns anos a esta parte, vense observando que os adolescentes, a maior parte das drogas que compran, que son produtos de farmacia, drogas legais, compranse a través de internet. Isto é un perigo moi importante. Pero non empezades a notar que a xente consulta moitísimo o móvil e que non é capaz de separarse do móvil? Como non está, antes falabas ti, que para que unha adicción se considerada como tal, ten que estar nunha lista. Hasta que a adicción, por exemplo, a tecnoloxía
non este dentro dunha lista non vai a ser considerada como tal? É que o problema é que para que algo seña unha adicción ten que estar considerado así con os criterios, e os criterios non están claros. Vou poñer un exemplo moi claro cos teléfonos móviles. Mira, no ano 2012 publicouse unha revisión moi importante sobre as conductas adictivas, entre comillas, con teléfonos móviles. Que é o que observaron? Que os criterios que utilizaban, os que investigaban para definir o que era unha adicción ao móvil, era distinta na maior parte dos estudios, de xeito que no mesmo país unhos consideraban, en Xapón, por exemplo, unhos consideraban que había un 3% de dependentes aos móviles, e, sin embargo, noutras enquisas, noutros traballos, decían que había un 18%. Que quere decir isto? Son cifras ben distintas, que o tema ainda non está claro, que hai que esperar un pouco. Última pregunta, doutor Pareiro, alguna adicción que nos poda confesar? Se digo traballo, igual lle parece que exaxero, pero probablemente. Adictos ao traballo, que hai moitos tamén, que é outro tipo de adicción, non? Os americanos chaman de word alcoholic, non? Sí, claro que sí. Moitísimas gracias. Gracias a vostede. Despedímonos cunha reflexión e cunha cita célebre. A reflexión é do noso protagonista de hoxe, do doctor Pereiro. A condición legal dunha droga non ten nada que ver cos danos que ocasiona. E a cita célebre é do señor Albert Einstein. Somos capaces de romper un átomo, pero non somos capaces de romper un prexuízo.